mellor non tomarse en serio as declaracións dunha ministra que o que fixo todo agora é improvisar absolutamente, non dar ninguna información, leválo todo a feitos consumados. Levamos meses pedindo unha planificación do envío dos menores, sin negarnos a acollelos en ningún momento, simplemente dicindo que queríamos facelo ben e iso necesitaba planificación e financiamento. Ninguna das dúas cousas. Empezaron o envío pois prácticamente sin previo aviso e agora empezan a poñer condicións que nin eles mesmos cumplen. Eu quero recordarlle á ministra e ao Goberno Central que teñen máis de 1000 menores dos cales teñen que facerse cargo por unha sentencia do Supremo e ata agora non superan que facer e agora se descolgan con isto. Simplemente esta aplicación suporía ter que pechar moitos dos centros que están funcionando agora de maneira axeitada en Galicia, que superan esa cifra, e que unha cifra que, sin saber moi ben os criterios, sin ter outra idea de por que o di, máis que, insisto, a improvisación e a incomunicación máis absoluta cos que somos responsables de acollemento, nos sale agora a ministra con isto. Eu creo que é importante atender ben os menores, con independencia do tamaño do centro. Porque 15, non 20 e non 10, bueno, son improvisacións e así nos vai. Eu volvo a decir que isto se tiña que ter feito doutra maneira e que, en todo caso, Galicia vai facer todo o que este na súa man para cumprir coa súa obriga e por iso estamos tomando as determinacións que estamos tomando.